Sabes que son as penglas? No Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra custodiamos as primeiras ordenanzas municipais desta cidade, que teñen gran valor para entender a vida municipal da época. Regulaban aspectos como o abastecemento, a orde pública e ata as relacións normativas das festas religiosas ou o lecer da poboación. Nestas ordenanzas do 29 de outubro de 1550, unha das regulacións máis curiosas establecía que o gremio de panadeiras debía levar na procesión do Corpus Christi 2 muchachas de 10 años abaixo que vayan bailando. o que con toda probabilidade eran as famosas penglas. A figura da penla asóciase a unha nena vestida de branco que vai sobre os ombros na procesión do Corpus. Pero non sempre foi así, mesmo houbo anos que en vez de nenas levaban 2 muchachos adornados que sirven de penglas para cumprir coa tradición. O esforzo físico que supoñía esta danza fixo que as panadeiras tentaran librarse desta obriga alegando enfermidades, maqueranza ou falta de recursos. A danza, malia ser criticada e considerada indecente, mantívose ata finais do século XVIII, cando as prohibicións reais lograron poñerlle fin. Se queres descubrir máis sobre esta tradición e outros documentos históricos, convidámoste a visitar o Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra, un lugar onde a historia está ao teu alcance.